Iago Tabarés e Luís Seara analizaron hoxe a paralización na que se atopa o edificio administrativo da Xunta en Ourense, única cidade na que as dependencias autonómicas aínda están separadas. Compraron 4 parcelas como podían comprar 15 ou 20 ou 2. Non se sabía a superficie necesaria porque non se sabía como era o inmoble que aí se ia a levantar, supostamente. Non? Pagamos 8,4 millóns de euros, IVA incluído, de recursos públicos, e non había absolutamente nada. Por certo, a determinación de por que se pagou esa cantidade de outro, pois o único que podemos decidir é que nós podemos estimar que o sobrecusto foi de 2 millóns de euros. Pola súa banda, Luís Seara, tras preguntar na última xunta de área do Concello, asegura que non teñen ningunha información de que se estea a facer nada. Pouco se sabe ou nada se sabe do edificio administrativo. Eu outro día na xunta de área pregunteille ao concelleiro de urbanismo se nos podía dar algún dato a respecto desta cuestión e a resposta foi non sabemos nada.